O 2021 foi no eido político sen ter en conta a pandemia un bo ano para Pontevedra. É o resumo que fai o alcalde da cidade da xestión do seu goberno nos últimos 12 meses. Nun almorzo informativo, Lores falou dun bipartito cohesionado que acadou neste ano que remata grandes fitos para a cidade. O primeiro, Santa Clara. Cunhas posibilidades moi reales de que se poida ampliar o museo nesa zona, que se poida utilizar todos os xardíns por parte da cidadanía, etc. Non? Por lo tanto, é unha actuación urbanística que non se produce máis que unha vez cada século ou algo polo estilo, de maneira que para min é moi importante ese feito, non? Outro dos grandes asuntos que destacou o alcalde é a sentenza que anula a prórroga de Ence. Volve pedirlle á empresa e á Xunta que busquen unha localización alternativa que permita manter os postos de traballo. Gustaríanos que esa recuperación da ría levara consigo o traslado da fábrica a outra ubicación e manter a actividade económica, que creemos que é posible, pero que me dá a impresión de que tanto a empresa como a Xunta de Galicia non están pola labor e, polo tanto, están abocando a empresa ao peche. O nacionalista tamén destacou deste 2021 o inicio das obras do Gran Montecelo e a concesión para a cidade da gran final das series mundiais de triatlón para 2023. É, digamos, a guinda que demostra que temos unha capacidade de organización espectacular, que somos unha cidade atractiva, que somos unha cidade que acolle os visitantes, porque cando nos lo concederon é porque saben que sabemos facer as cousas ben, e é unha proxección internacional, desde logo imposible de conseguir por outras vías. E coa vista posta tamén no 2023, neste caso nas eleccións municipais, Lores, en dicilo expresamente, non descartou a posibilidade de volvérselo candidato do Bloque. Asegurou que neste momento todo conduce a que vai seguir traballando pola cidade.